O primeiro, o que chama atención é un edificio emblemático, o estar feito o continente e o contenido que moitas veces se fala, non? Entón, chegar a un edificio emblemático de 1880 con ese gran obra da marquesina do edificio xa chama atención. E o feito de transformar unha estación onde tuvo toda a súa trayectoria, a súa vida propia, a crear un museo, xa crea un aspecto moi, moi favorable. En segundo lugar, a estación, en esta estación que estamos a falar, ten 4 vías. E desas 4 vías que teñen unha longitude de 165 metros, está a desenvolver de tal xeito que a primeira vía está para convoios de vapor, locomotoras de vapor. A segunda vía está pequenas composicións de viaxeiros, dunha locomotora de viaxeiros, con unha serie de locomotoras de algunos coches emblemáticos, que son os que utilizaron os directores das zonas para o seu percorrido de traballo. Despois están unha serie de locomotoras eléctricas, e, por lo tanto, hai unha variedade nesta segunda vía. A terceira vía a temos ubicada onde temos unha cafetería e un restaurante, que son dos emblemáticos coches da Compañía Internacional de Wagon Lease, que estuveron a percorrer tamén con Lisitania. De feito, me gustaría que filmedes que nun lado, como viña de rotulación original, do lado de un lado dereito, me parece que está a tipografía en portugués, e do outro está a tipografía en español, en castelán. E, por lo tanto, é interesante porque a la hora de restaurar que fixemos o ano pasado, tivemos moitísima sensibilidade que fora e que tiveran esa rotulación en portugués como viña originalmente. Bueno, pues en esta cafetería, en el coche restaurante que se pode almorzar, hai un menú del día, se pode desayunar, pues foi unha aposta moi importante para dar un servicio de cara ao público. Despois temos unha serie de locomotoras, en esta terceira vía temos un coche vídeo que estamos a celebrar os 25 anos de alta velocidade, e quixemos facer unha homenaxe a estes 25 anos de un acerto total, o importante de facer líneas novas, non compasinar con as líneas existentes, porque facer líneas novas, eso sí, que queden centralizados nos centros da cidade é fundamental, non? Pois foi un éxito tremendo. Ahora mesmo o Renfe está facendo unha aposta moi decidida, celebrando estes 25 aniversario, ponendo billetes a 25 euros, que se os levan como churros, en minutos desaparecen da venda de todos os billetes. Por lo tanto, é un éxito impresionante, non? Logo temos unhas composicións dunha locomotora de la serie 1600, outras locomotoras que temos aí de un coche tamén automotor, etc. Unha serie de percorrido moi concreto. E despois, a cuarta vía, a temos presentada para el Talgo 2, que se pode visitar por dentro. Tenemos el TER, tenemos, digamos que son automotores e composicións. Logo, que é o que temos? Aquí alberga a biblioteca e o arquivo ferroviario máis importante de España. Temos unhos depósitos de casi 1 millón de fotografías de toda a historia dos convollos españoles. Temos biblioteca moi completa de las suscripciones de revistas, de libros, de donaciones, de compras, etc. E temos os arquivos principales de incluso de la Compañía del Oeste, la Compañía del Norte, la Compañía MZA. O sea, realmente é un punto de referencia a nivel de España para investigadores, para universitarios, para xente que ten que facer algún estudio determinado. Isto se sirve totalmente gratuito, de balde, e, por lo tanto, estamos moi contentos porque incluso hasta un primer domingo de cada mes abre o público para que se podan facer todas as consultas, aparte de todas as consultas que se poden facer en internet. Logo temos varias salas emblemáticas, como a sala de infraestructura, que lle chamamos así porque, de algún xeito, estamos a falar de todo o tema da vía, da catenaria, das travesas, dos componentes de telefonía, de comunicaciones, de instalaciones de seguridad, que veremos, e unha sala moi atractiva. Hai outra sala que é unha sala de maquetas, unha maquetas de modelismo ferroviario en escala H0 e escala N, donde de algún xeito se está facendo un traballo importante e que queremos tamén de algún xeito ampliar como partes expositivas. Hai outra que é unha sala dos relosos. Hai unha sala de reloxos emblemáticos, desde o reloxo patrón hasta o reloxo que deu ao primeiro convoio que circulou en España peninsular de Barcelona a Mataró, pois está aí ese reloxo e algo emblemático.
Y luego tenemos distintas salas, como ahora mismo hay una exposición de modelismo ferroviario de las más importantes que se conoce. Incluso a nivel europeo, podéis comprobar, una colección privada de Carlos Pascual Quirós, que de algún seito este hombre estuvo viaxando durante todo o mundo durante moitos anos a raíz de seu cargo, un cargo importante que lle permitiu viaxar, e hai unha terceira parte de súa colección personal. E me chama a atención porque na invitación da inauguración que fixemos foi moi, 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 moi valorada positivamente por os grandes expertos que escriben en publicacións, en revistas, en coleccionismo, en asociaciones. Incluso tuven moito interese que viñeran para que de algún xeito deron a súa opinión, e veñen moitísimas pezas que normalmente pezas e locomotoras e demais que non se solen ver no mercado español. En fin, logo é importante as actividades. Nos tivemos o ano pasado 20.000, 19.800 e pico, 20.000 visitantes de colexios, que é unha maravilla. Ver por la mañán os meniños revoloteando, vendo as cousas das actividades dentro do que se chama programa Educatren. Entón, dentro dese programa, os colexios se poñen en contacto con el Departamento de Educación e reservan as súas visitas concertadas, que pode ser a visita do museo, incluído un percorrido en un convoyo pequeniños de 5 pulgadas, pode ser a visita do museo, incluído o teatro para nenos. Aquí temos unha compañía de teatro estable todo o ano, incluye a visita guiada e el teatro. Pode ser tamén unha terceira opción, que é el poder ir visitar o museo e facer uns talleres didácticos, ilustrativos, de manualidades, de talleres, etc. ¿No? E logo hai outra actividade que nosotros facemos con as compañías de Renfe, donde cual incluye ese billete no convoyo en cercanías, que incluye a visita e calquera das opciones que hai. É importante tamén saber a labor que facemos de voluntarios. Temos un programa de voluntariado moi potente. Nos somos agora 23 persoas traballando aquí, entre o Departamento de Dirección, Administración, Educación, Conservación e Arquivo, Biblioteca, Comercial e non sei se me queda alguna. En fin, todos estes. E entón é moi importante a labor dos voluntarios. Nos temos un dos colectivos importantes que estamos enormemente agradecidos, que é CEATE, que é Confederación Española de Aula de Terceira Edad, que son persoas que están aposentadas ou reformadas e que veñen aquí de balde. Nos lle pagamos un seguro por se lles pasa alguna cousa e tamén lle temos un bono de transporte para que vayan ás súas casas. Pero veñen aquí, hai a figura dun coordinador e todas estas visitas, tanto de meniños como de maiores, de xente reformada ou aposentada destes dos centros de días, veñen aquí, son recibidos, son atendidos, son recibidos polo persoal do museo e do departamento, e son acompañadas por estas persoas que con un entusiasmo como noso tratan de involucrar un pouco esas lembranzas, esos recordos para os maiores e esa ilusión aos meniños, que raros son os nenos que non viñeron aquí a visitar o museo, que me fai moita alegría, pois xente que veñen aquí e procura, pois, bueno, lembrar daquella época da súa etapa escolar. Logo temos outros voluntarios que son os que están en la sala de modelismo, atendendo ao Departamento de Modelismo. Logo temos aquí varias asociaciones dentro deste marco. Aquí está ahora la sede da Federación Española de Asociaciones de Amigos de Ferrocarril, aquí en este entorno está la Asociación de Amigos de Ferrocarril de Madrid, aquí en este entorno están unos rapaces que son ingenieros, teñen as súas traballos, en Renfe, en Adif, en Metro, en compañías como Siemens e demais, e que dous días ou a semana veñen aquí a traballar de balde. E iso é fantástico. Xente nova, xente xoven, que dedican como obxectivo a vir aquí a restaurar. E de feito restauraron un automotor dos anos 30, que está en estado de marcha e que unha vez ao mes circula. E, por certo, este fin de semana estuvo circulando e viñeron 1.320 persoas. Impresionante, nun día, impresionante. 1.300 persoas contadas, 1.320 persoas que viñeron en este convoyo, que é un zaragozano. Imagínate a enorme satisfacción para eles, porque foron quen de arranxar un vehículo en estado que non estaba operativo,
poñelo en marcha, reformalo y poñelo en servicio con todas as seguridades, un seguro e un protocolo de funcionamento. E se fai unha circulación a unos 400 metros e de volta, por un que chamamos o pasillo verde. Non entramos nas instalaciones de Adif ou Refer, como lle chamaba despois, non? Sino que facemos dentro do perímetro interno do museo. Logo temos un coro, temos unha coral que sai aquí dos días a semana, unha coral que agora estamos gestionando a ver se vai a Polonia, porque aí hai un grupo de ferroviarios polacos que teñen un coro tamén, queremos facer, a ver se este ano facemos un intercambio, e que veñen a ensayar, e bueno, que a verdade é que estamos moi contentos. Logo hai outro colectivo que é moi importante, que todos estos non teñen ánimo de lucro, que é o Circuito de Vapor Vivo, Círculo Madrileño de Vapor Vivo, que son unhos rapaces que se encargan de arranxar e poñer en funcionamiento e coidar un pequeno parque de 5 pulgadas. E, por lo tanto, eles teñen súa autonomía, poñen a funcionar mentras esta etapa escolar, isto que falamos de teatro e de tal, pois unha actividade tamén, incluye unha visita guiada e o circuito de 5 pulgadas, donde os meniños van a facer un percorrido en unhas locomotoras de vapor ou diésel en ese circuito que teñen montado. Por lo tanto, isto é fantástico, ¿no?, de ver de que maneira podemos ir mellorando pouco a pouco con unha ilusión importante. Eu penso que hai que loitar por todas as cousas, hai que loitar por incluso conseguir ingresos, ¿no? O sea, nos temos que vir xa pola mañán non chorar, non temos cartos, non nos apoyan, non, nos temos que coller, ter as ideas claras e que temos que facer actividade, mellorar isto día a día, e se melloramos e somos certamente entusiastas e ambiciosos, al final conseguimos. Nos temos, vai facer agora en setembro 4 anos unha actividade que é fundamental, que se chama Mercado de Motores, donde conseguimos que en estas magníficas instalaciones que son básicas poder facer unha actividade que xenere riqueza, porque está dividido en dúas partes, que son os emprendedores, donde xente de distintas labores e distintas actividades veñen aquí e presentan as súas cousas. Pois un fai pajaritas, pois pajaritas, outro fai cousas de artesanía, outros de produtos de comida, de bisutería, de roupa, de todo, de manualidades. Veñen aquí, poñen os seus postos e este fin de semana viñeron casi 19.000 persoas aquí. 19.000 persoas en un fin de semana, pero ollo, que hai veces que veñen 40.000 ou 50.000 nun fin de semana. Imaginadevos o que é isto, porque a entrada é de balde. Entran aquí no museo de balde, todo o que a instalaciones e os aledaños. Pero que ademais se fai visitas guiadas do ferrocarril cada 30 minutos, de balde. O sea, non xeneramos unos ingresos por aluguer desos espacios, pero a súa vez, le damos unha visibilidade impresionante. Porque veñan 15, 20, 30, 40 ou 50 mil. O normal que viñan unha media de 30.000, o normal, fin de semana, entre o sábado e o domingo. E é unha enorme satisfacción, porque nos está xenerando, primeiro, poñernos a día en portas de emerxencias, saídas, plan de autoprotección, pasos, hemos feito unhos pasos, unha cantidad de cousas que de outra maneira, a mellor non podíamos chegar, cámaras de seguridade, wifi gratis, megafonía, unha serie de cousas que empezas a mirar. Digo, pues mira ti, que nos sacrificamos unos fines de semana, porque hay que estar aquí, con tanta xente, non podo estar en Santiago, ni podo estar no Retiro, teño que estar aquí, encantado. Porque lle damos esa visibilidade ao museo, damoslle un soporte económico importante, facemos actividades ferroviarias, con estas visitas guiadas, onde incluso poden ver os trenes por dentro, cada 30 minutos de balde, facemos pola mañan do sábado e domingo talleres por meniños ferroviarios, e, sobre todo, lle damos visibilidade. Ah, mira que cosa máis bonita. Vamos a facer unha película. Vamos a facer aquí unha grabación. Vamos a facer non sei que. E isto xenera unha bola de neve impresionante e moi beneficiosa. E, por outra parte, nos permite mellorar totalmente. Logo, unha cosa que me sinto moi orgulloso é de lo que restauramos en este último ano, por decir un exemplo, non?
que foi o que restauramos, pois restauramos este coche cafetería-restaurante, que estaba un DLC o que estábamos facendo co Tren Prestige e está aquí, ten a posibilidad de circular en calquer momento, teño os papeles en regla, temos un coche restaurante que en dos anos 20 que se restauró, restauramos ese coche vídeo que se utiliza como un local de actos, de exposiciones y demás, que precisamente os traemos con esta exposición de 25 años de alta velocidad. Pusemos, se restauró aquí un furgón para el Tren de la Fresa, se restauró aquí, se restauró la locomotora, creo que vaya a funcionar ahora, precisamente la semana pasada se puso un nuevo funcionamiento, o convoyo Felipe II, ahora os daré unos folletos, pues la locomotora se restauró aquí. Se restauró una locomotora que le llamamos H7420, que le llamamos cariñosamente la bañera, y está impecablemente restaurada. Se restauró un pequeño tractor de maniobras, que es un memé, que ha quedado fenomenal. Pues es importante, os rapaces estos de Aremaf restauraron este coche automotor, que se está operativo 100%. Por lo tanto, algo vamos haciendo. O sea, nos quisiéramos ir más rápido y poder hacer más cosas, pero poco a poco, poco a poco. O sea, esto, como digo, sin despeinarse. Tienes que disfrutar, gozar con lo que estás haciendo, no marcarse muchos objetivos para que los que nos puedas con tal, pero o día a día, tratar de convencer a tus patrons, a tus responsables máximos, a otros compañeros que estén arriba o abajo, de importancia que tenemos y a sorte, a enorme sorte que tenemos de trabajar en esta entidad.